Ola a todos e a todas e benvidos a un novo capítulo do podcast LCD. Esta iniciativa que parte da UNED de Lugo coa colaboración da Deputación de Lugo, en a que hoxe chegamos ao número 15 das nosas emisións cunha invitada moi especial. Ela é Cintia Folgueira. Benvida, Cintia. Hola, moitas gracias por convidarme. Nosotros estamos moi agradecidos de que esteas hoxe con nós. Queremos compartir esta conversa contigo e que nos poñas ao día de como está o mundo da ciencia e sobre todo visto desde a perspectiva dunha lucense que colleita moitas distincións e galardóns a nivel europeo e a nivel español e tamén aquí na nosa Galicia. Ela, Cintia, é Rising Star da Fundación Europea para o Estudo de Diabetes no ano 24. Tamén foi Rising Star da Sociedade Española para o Estudo da Obesidade no ano 2022 e foi premio a mellor trayectoria xoven a menor de 35 anos pola Asociación de Mulleres Investigadoras e Tecnólogas en Galicia no ano 21 e tamén é premio entre mulleres do Concello de Lugo o pasado ano. Dentro desta amplia bagaxe de distincións no teu campo da ciencia, gustaríame saber, para empezar, que foi o que che fixo que ambicionaras ser científica. A verdade é que sempre, de moi pequena, fui unha persoa moi curiosa, non? Gustábame moito a natureza, as plantas, os animais, todos os seres vivos en xeral, e sobre todo gustábame saber como funcionaban eses organismos por dentro. Ao final estamos moi acostumbrados a que todo funcione ben, pero moitas veces aparecen tamén as enfermidades. E foi un pouco que me levou a investigar un pouco máis e dedicarme á ciencia, non? Porque gustábame ver que estaba pasando neses órganos, neses tecidos, que moitas veces parecen que están moi distantes, pero que teñen que estar perfectamente coordinados para funcionar correctamente, non? Se non unha planta, pois se non se rega, non vai chegar esa auga á última folla e vai morrer. E o mesmo pasa nos organismos vivos como pode ser os animais e os seres humanos. Entón foi un pouco o que decidín. Por eso estudiei bioloxía na USC, na Universidade de Santiago. Foi esa curiosidade por saber como está funcionando, como está todo conectado no propio organismo. Ao longo da túa traxectoria destacaches en áreas como a endocrinoloxía ou a investigación no campo da obesidade, non? Que te levou a enfocarte neste campo concreto? A verdade é que, como comentaba antes, ese é o problema, non? As enfermidades. Moitas veces pensamos nunha enfermidade, por desgracia, que máis coñecemos ou que máis cercana temos é o cancro. Si que é certo que é unha gran enfermidade, pero existen outras, como, por exemplo, a obesidade. Moitas veces, agora, cando vou a dar algunha charla, algún colexo, instituto, pensan na pandemia e pensan no COVID, que foi a que, desgraciadamente, vivimos fai 5 anos. Pero existen outras pandemias, e dúas delas son a obesidade e a diabetes. Entón, o que vivín eu cando empecé a estudiar bioloxía, esta comunicación entre órganos, se sabía que algunha pequena alteración facía que no organismo acumulásese grasa, que cando aparece a obesidade, ou un pequeno problema que sexa a aparición dunha glucosa elevada, que é o que desencadena a diabetes, non? Entón, para min era moi importante intentar estudiar un pouco máis en profundidade estas dúas enfermidades. Ao final, son dúas das pandemias que temos actualmente, son dúas enfermidades moi importantes, e sobre todo moitas veces pénsase nas outras enfermidades que aparecen, por exemplo, a obesidade, pois que está asociada a un colesterol alto, a un aspecto físico tamén, non? Dunha persoa que teña obesidade con un aspecto moi voluminoso da súa figura, pero hai moito máis alá. Entón, eu o que intentei na miña traxectoria científica é descubrir que vías moleculares, que alteracións está vendo no organismo e que están causando tanto esa acumulación de grasa ou acumulación ou ese incremento da glucosa en sangue. Entón, quería un pouco poñer, non, o meu coñecemento da bioloxía molecular para controlar estas enfermidades. Moi ben, está moi facilmente comprensible esa forma de explicar, digamos, o teu traballo de bioloxía hacia a saúde, non? Vamos a falar un pouquiño da carreira científica, non? De como
temos xoves emprendedores, xoves científicos que en moitos casos tenen que emigrar do noso país e traspasar as nosas fronteiras para poder gañarse uns contratos de traballo que sexan máis rendibles para eles, non? Que lles permita ter un nivel de vida un poquinho máis adecuado ao seu estatus, non? Cal é a radiografía que ti fas acerca deste problema, non? Como ves esta emigración de xoves polo tema de mellorar as súas condicións de vida? Si, a verdade que un problema que en España ou no caso tamén de Galicia que non se fagan máis planes para reternos e sobre todo para evitar que poidamos irnos fora. No meu caso sí que é certo que eu preferín quedarme en España e apostar pola ciencia en España e xo dicía Margarita Salas que en España, a pesar dos poucos recursos que temos, facemos milagres. Penso que tamén no meu caso sí que foi importante apostar pola miña carreira científica pero tamén pola miña vida persoal. Eu teño a miña familia aquí en Lugo e sí que prefería quedarme en España, neste caso en Madrid, para poder tamén un pouco poñer nese equilibrio non a vida persoal e a vida científica. E por iso decidín quedarme en España. Sí que non foi doado, é un camiño con moitos obstáculos, sobre todo por iso, porque ao final o que ves é que hai moi poucas ofertas, moi poucas becas as que podes optar e o mellor camiño é irte fora, porque aquí estamos moi ben formados. A verdade é que cando vou a un congreso internacional sempre ofrécenme vente a Alemania, vente a tal, porque ao final ven e danse conta que temos unha formación moi boa. Cal é o problema? Que non hai plans para reternos. Eso é o problema que hai. A radiografía que hai en España sí que é certo que se está a mellorar, sobre todo o tema das becas, que moitas veces antes nin cotizabas, o sea, dedicabaste a investigación por amor á ciencia, literalmente. E non é así, ao final temos que comer, que vivir, a ciencia é moi bonita, dache moitas alegrías, pero tamén tes que vivir, non? Este tipo de problemas é o que se enfrentaron moita xente, que ao final, se te vas fora, tes máis opcións, vanche pagar máis que se te quedas aquí en España. Pero bueno, eu espero que eu tiven a sorte a final de quedarme en España e conseguir unha boa carreira científica e espero que moita máis xente o poda facer, pero non é doado. No primeiro tramo desta conversa falábamos das nominacións que levaron parelladas a túa investigación e a túa carreira profesional. Os recoñecementos fan mella na tua parte científica e como repercuten? Danche vértigo? Danche motivación? Danche ganas de seguir colleitando máis todavía? Ambiciónate máis? Como incide en Cintia esta sorte de galardóns? Por un lado son as dúas, non? Por un lado é unha gran alegría que pensen en ti, non? Nestes galardóns. E tamén ao principio comentabas eso, algúns que son máis no ámbito científico, que sí que é un recoñecemento moi importante porque personalmente para as miñas investigacións xa non é só o título de Rising Star da Fundación Europea de Obesidade ou de Diabetes, é que danche cartos para continuar a túa investigación. Non solamente están valorando a túa traxectoria científica, senón que che dan un empurrón. Sí, exacto. Moitas veces teño un experimento, teño un estudo moi novedoso, moi importante, pero faltanme X experimentos que non podo agora mesmo facer porque non teño os cartos. Entón, tamén é o empurrón que necesitas para levar esas investigacións a cabo. E logo, por outro lado, os outros premios e recoñecementos, por exemplo, o Premio Entre Mulleres, que recibín aquí o ano pasado do Concello de Lugo, pois xa é a nivel máis persoal, non? Cos teus veciños, que a túa xente vexa que te estén dando un recoñecemento así, pois é moi importante, é máis a nivel sentimental, non? E sobre todo, volvendo tamén ao tema dos premios científicos, sobre todo porque este tipo de premios, o Rising Star, é algo moi novo. Antes dabanlle máis os premios a grandes científicos que xa levaban unha traxectoria máis marcada. E claro, para min, que acabo de chegar, como a quen día, o mundo científico, era moi difícil alcanzar estos premios. Entón é unha forma de incentivarnos. Dá medo porque din, teño que demostrar, ¿no? Sí. Que realmente nuns anos vou a ser foi algo moi positivo que moderan, ¿no? Pero sí que é un agradecemento tamén, é un empurrón que necesitamos os máis xoves para poder seguir na ciencia. Adentrándonos un pouquiño dentro das túas investigacións,
No último artigo que publicastes a comezos deste ano 2025 na revista Nature Communications, falades dunha nova diana terapéutica como é a proteína mitocondrial MCJ. Poderías explicarnos a nivel que se poidamos entendelo, non eminentemente técnico, en que consiste este traballo? Este traballo, a verdade é que foi un traballo moi bonito que levo desarrollando estes últimos 5 anos. A verdade é o que vimos é que hasta agora, se pensamos en graxa, o que pensamos todo o mundo é a típica graxa, no? Que se está almacenando no noso corpo, está almacenando enerxía. Pero dende fai uns anos descubriuse que hai outro tipo de graxa, que é a grasa parda, a grasa marrón, que é a que ten a capacidade non só de almacenar enerxía, senón tamén de quemala. Esa sería como a grasa boa, por así decirlo, e a outra que está almacenando esa enerxía é a grasa blanca, que é como a grasa mala. Entón, o que vimos neste estudo é que cando eliminamos desa grasa blanca, desa grasa parda, esa proteína, os nosos ratos, que eu traballo con animais de experimentación, con ratos, perden peso. E xa non só perden peso, senón que tamén mellora os súos niveis de glucosa, de colesterol, todo o perfil lipídico, o perfil hepático mellora. Entón, simplemente con unha simple modificación desta proteína que está na mitocondria, nese tecido adiposo marrón, somos capaces de perder peso corporal e activando esa grasa parda, esa termogénesis, esa axeración de calor. Dende fai uns anos sí que é como unha forma de activar ese gasto enerxético e de controlar o balance enerxético. Ao final, a obesidade prodúcese por un desequilibrio entre o que estamos comendo e o que estamos gastando. É unha forma de gastar esa enerxía e xerando ese calor. Entón, bueno, desta forma o que buscamos neste estudo é se desequilibramos a balanza e aumentamos esa termoxénesis, esa xeración de calor, facemos que os animais neste caso perdan peso. É un estudo que sí que o fixemos centrándonos sobre todo nesta grasa parda e todavía quédanos por facer moitos estudios nos outros tecidos. Non sabemos como a eliminación desta proteína nesta grasa parda vai afectar, pois, por exemplo, o corazón, o fígado e demais. Pero sí que podría ser unha posible, espero que nuns anos poida ser unha posible diana, non? Como eliminando esta proteína podería ser o mellor tratar aos pacientes con obesidade. Interesantísimo, interesantísimo. E o gallá non se falle, non? E que esa diana non teña outros desequilibrios. E que sexa unha magnífica noticia que podamos recibir. Sí, de momento os seguintes estudios pintan ben. Sí que vemos que, por exemplo, non afecta o corazón. Tamén se fan moitas veces estudios de envellecemento porque non sabemos como vai afectar, no, esta modificación xenética os animais. E de momento pinta ben, así que esperemos que sexa un camiño para tratar esta enfermidade, que ao final é unha enfermidade multifactorial que está afectando a moitos tecidos e moitas veces modificando afectan outros. Maravilloso. Ojalá, repito, teñamos moi boas novas moi pronto. Vamos a cambiar un pouquiño o tercio e vamos a elevarnos, vamos a ver o mapa mundial, vamos a ver esta convulsión que temos nas últimas datas das relacións xeopolíticas, as relacións internacionais. Vamos a fixarnos na saúde, non? Hai poucos meses, unha das grandes potencias do noso planeta, como son os Estados Unidos de América, pois saíuse da Organización Mundial da Saúde, non? Unha organización multilateral que de gran importancia, non? Sobre todo por atender un poquinho tamén os países en vías de desarrollo, non? Os países tamén subdesarrollados, non? Que necesitan tamén o noso empurrón. Non sei que valoración faz como científica deste, creo, paso atrás, non? Nas relacións multilaterais acerca da saúde. Si, a verdade é que penso que é un problema. Quizáis agora non o vemos, pero máis a longo plazo vaise ver que é un problema porque faltan nos datos. Falaba de que a obesidade ou a diabetes son dúas pandemias, pero tamén porque temos accesos a esos datos gracias a que existe unha Organización Mundial da Saúde que está controlando, facendo os estudios para saber como é a situación, cal é a radiografía que temos destas dúas enfermidades. E pensamos na obesidade como unha enfermidade que afecta, pois, sobre todo, os países pois máis ricos, pero non é así.
Ese é o problema, que moitas veces tamén a obesidade está afectando aos países en vías de desarrollo, eso pode ser un problema que non cheguemos a eles, non? Ao final, é unha estrategia política, neste caso penso que non vai sair ben, pero sobre todo por iso, porque ao final o que importante é que esta organización, ademais de controlar esas cifras, tamén lexisla e tamén axuda a que entre todos tomemos os mesmos consensos, non? As mismas directrices, en este caso nestas enfermidades. E pode ser un problema, sobre todo, agora de chegar a esos países con peor pronóstico de obesidade, porque non se vai a poder afrontar, pois o millor sin grandes potencias mundiais como pode ser Estados Unidos. Entón non sei como vai a pasar, pero sí que penso que é un problema, non? E vansenos escapar moitos datos, vansenos escapar moitas patoloxías, ademais, que cada vez estánse vendo máis que se están asociando con estas enfermidades como obesidade, que son novas, non? E tamén no noso cambio, sé que hai moitos científicos que están agora mesmo tendo os seus grupos de investigación en Estados Unidos, están pensando en emigrar e irse de ali. Antes era ao revés, non? Como que buscábamos Estados Unidos como gran sitio para facer a túa investigación, e agora é ao revés, porque moitas veces están tendo moitas trabas, moitas veces porque as ideas políticas non son as mesmas que o goberno actual, e as represalias son de, pois non che dou os cartos para este proxecto, ou dinchos, pois ahora os vou quitar. Que é o que estamos vendo, pois neste caso, nestas tomas de decisións tan bruscas, non? Agora mesmo no ámbito científico sí que hai un pouco de problemática con isto, porque hai moita xente que quere emigrar sobre todo hacia Europa, por exemplo, porque son grupos moi importantes, con moita traxectoria científica, están vendo que estánse recortando o persoal, o diñeiro que lles están dando para facer as investigacións. Pues eso é algo que vamos a ver próximamente, vai estar de rabiosa actualidade ese fenómeno, sí. Quería falarche tamén, falando de esta mirada global da saúde, quería falarche da pandemia do COVID-19. ¿No? O COVID-19 hai 5 anos que o tuvimos que sufrir. Foi a primeira pandemia para a nosa xeración, seguramente, a primeira pandemia de saúde sumamente grave para a nosa xeración, e da que se tomaron medidas absolutamente impensables, non? Hai décadas atrás. Mirando a 5 anos vista, unha mirada retrospectiva, que leccións che sacache a nivel ciudadano? A nivel ciudadano, que leccións sacaches da pandemia? Non? Como te impactou personalmente, sentimentalmente? Que lectura fas dela? Bueno, personalmente afectoume porque acababa de empezar a miña etapa postdoctoral en Madrid, xusto en xaneiro, e 2 meses despois xa estaba ali encerrada. Así que o viví moi de cerca, sobre todo porque veciños en Madrid sí que viviuse con máis peor quizáis que noutros sitios, non? E sí que a nivel persoal afectoume porque fun capaz de estar lonxe de Lugo sen poder vir polo aqueles peches que tiñamos perimetrais e demais, e sí que axudoume a sair eu, non? Pois máis non tan dependiente quizáis da situación persoal que tiña en Lugo e familiar, e sobre todo tamén penso que o que a nivel científico creo que nese momento todo o mundo, todos os países deuse moitos cartos, deuse moito diñeiro para poder facer investigación, e todos xuntos penso que a comunidade científica demostrou nese momento que tiñamos que buscar algún tratamento, algo para poder sair adiante, non? E gracias ás vacinas ao final conseguíronse que estemos hoxe aquí, sen mascarilla, podendo estar non en esas distancias, non, que tiñamos antes. E penso que a nivel científico foi un avance moi importante. Moitos dos avances que se empregaron nas vacinas xa estaban avanzados, non é que de repente empezaran, non? Entón, nese momento foi o impulso que se necesitou na ciencia para avanzar nesas tecnoloxías que xa se estaban aplicando noutras vacinas, pero que neste caso foron necesarias para sair da pandemia, non? Crees que a vosa percepción social medrou coa pandemia? Ao principio non, porque era como ti que eres científica, por que non faz nada para que salgamos disto? Eu, además, a parte de epidemioloxía e de vacinas, estudieinas na carreira, pero non foi na parte, non, que centrei a miña carreira. Pero eu creo que a xente, pouco a pouco, a medida que se foi resolvendo a situación a nivel de vacinacións e tal, eu creo que a percepción nos científicos veuse o potencial
que ten a investigación é o fundamentais que sodes para a sociedade, para manternos sás, non? Sí, ao final o que decimos sempre, a ciencia é o futuro, non saímos desa pandemia gracias á ciencia, non? Pero bueno, isto é como todo, ao final que penso que neses momentos sí que foi importante, pero logo moita xente xa se olvidou do que era, non? Igual que o de lavar as mans, de ter moitos cuidados que agora xa non... Sairemos máis reforzados, non? Como se decía daquela, e igual 5 anos... Igual máis reforzados non, pero máis no fondo máis conscientes temos que... Eu creo que sí, non? Porque ao final... Eu o que decía, non? Cando chegou a pandemia non había onde agarrarse, non? Non había que agarrarse, só había que confiar no futuro, e confiar na medicina, e confiar nos avances, e confiar na ciencia, que non había nada máis. Sí, menos mal que se conseguiu, que podemos contalo como anécdotas, non máis que... Bueno, agora que eso de momento quedou aí e foi un mal soño, un mal recordo, agora sí que estás en Galicia. Agora lograche poder volver a tua terra e liderar un proxecto na capital da nosa comunidade autónoma. Que ambicións tes neste regreso a Galicia? Pois é verdade que tiña moitas ganas de volver, e sobre todo en Santiago, que foi onde fixen a miña carreira, a miña tese doutoral, e agora estou iniciando o meu grupo de investigación no Instituto de Investigación Sanitarias dali de Santiago de Compostela, e con moitas ganas de aprender as novas técnicas que durante o tempo que estiven en Madrid fixéronse no propio instituto, e tamén de incorporar o meu coñecemento que aprendín, todo o que aprendín durante estes anos en Madrid, que foi moito, e intentar, trasladar ese coñecemento agora a Galicia, non? E, bueno, seguirei con proxectos de obesidade, seguirei co tema da diabetes, moitos proxectos que quedaron empezados en Madrid continuareinos aquí en Galicia, e, bueno, espero que en próximos anos as miñas investigacións sirvan para estas enfermidades, estas outras pandemias que temos agora, e intentar que se traslade á clínica algúns destes fármacos. Estamos no momento dos estudos da obesidade, sonanos moitos fármacos como o Zempic, que agora é moi famoso, dos famosos que están... Pero bueno, sí que aquí o que buscamos tamén é para esas persoas que sí que teñen unha obesidade, non uns kilos de máis, senón que sí que teñen esa enfermidade, intentar que a súa calidade de vida sexa mellor. Cintia, tú eres unha persoa nova, unha persoa xoven. E gustaríame que nos dixeras que che gustaría conseguir ao longo da túa carreira científica, que vai ser moi longa. Bueno, como queda moito. Que vai ser moi longa, entonces podes ter un propósito a longo prazo. E que acontecemento científico che gustaría protagonizar? Pero todo eso que comentaba antes, esos fármacos que están aí, que moitas veces teñen esos efectos secundarios, intentar que avanzar e mellorar a calidade de vida das persoas que teñen obesidade e de diabetes. Antes era impensable, moitas xentes diabéticas que non tiñan acceso a esos fármacos, agora con un simple pinchazo ou os monitores que teñen para controlar a glucosa. Son avances que se fixeron. E no tema da obesidade, sí que aínda que xa se fixeron moitos, quedan moitos por facer. Se o podo eu aportar o meu granito de arena nestes estudos, por min sería o soñado, non? Intentar mellorar a calidade de vida destas persoas con obesidade. Bueno, pois Cintia, un placer poder compartir este anaco de tempo contigo e poder poñernos ao día un pouquiño da carreira desta xove científica lucense, que é un orgullo para todos os teus veciños e veciñas de Lugo e da súa provincia. E nada, verémonos polas rúas de Lugo, nas nosas festas locais, e verémonos nos povos da provincia, e estamos encantados de que volvas a Galicia e que disfrutes con esta nosa terra que tanto nos dá e tamén nos acolle. Moitas gracias por estar aquí. Gracias a vos e por estar aquí na UNED, que ao final é a miña segunda casa tamén en Lugo.